señoras e señores, que tal, como están? Benvidos a Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Son as 7 menos 5 minutos da tarde que estamos en directo como cada tarde na Televisión de Galicia. Se hai xente que ainda comete o erro de non seguir nas redes sociais, hoxe é o día, Hoxe é o día de que nos sigan nas redes sociais. Por qué? Porque en @Voltas co Prato, ademais de todas as receitas, dende xa temos o gañador ou gañadora do noso sorteo. E ademais son 2 lotes, así que, por favor, mirade quenes son o gañador ou gañadora do sorteo do Voltas co Prato. Vamos a dar un aplauso á xente que ganou. Hai xente na casa que acaba de ganar unhos lotes maravillosos do Voltas co Prato e ningún aplauso levou. Bueno, mirade no Instagram, vale? E atención, porque hoxe temos moitas cousas que cociñar, vámoslo pasar moi ben e temos que chamar a 2 auténticos artistas dos fogóns que veñen aquí todas as tardes a inspirarnos gastronómica e vitalmente. Que pasen, por favor, Xulio Mato e Lucía Vázquez, un aplauso para eles. Pois sí, señoras e señores, aquí... No, isto é certo, estádelo vendo. Á miña dereita, á esquerda das súas pantallas. Xulio Mato volveu. É el. Non foi sin tempo. É el. Está aquí. Onde estabas? Pois curando un catarro. Non, catarro no, que te vine a Pascua en Padrón. Pero foi un fin de semana. Ah, xa. Fin de semana. Fin de semana, sí. Moi ben me trataron en Padrón. Por eso pillaches o catarro. Claro. Claro. O hielo. Oye, es eso. Ainda estou un pouco... Estás un pouco aí, cabo... Un pouco collido, Estás un pouco con catarro, non? Estou un pouco... No, tío, unha tos así. Nada con un caramelo de eucalipto non... Vale. Pois, Xulio, gracias por volver con nós. Nada, hombre, a ti por recibirme. Estamos contentísimas de que estés aquí con nós, compartindo unha tarde máis Estou moi contento de de estar aquí. gastronomía e televisión contigo. E ademais, temos a grande sorte de ter con nós a Lucía. Lucía, que tal, como estás? Ben, estou casi tan mal como a Xulio. Joder, non me fastidies, só que estou no medio. Está de mal, os dous. Ti tampouco estás Eu moi ben. alerxia. Tedes catarreiro de primaria. Alerxia, lumbalxia, todo. Andas dos cadres Sí, fastidiados. pero antes xa foi o fixo buísimo, esas dous mellor. Que che fixo? Porque eu padezo bastante os cadris tamén. Estiroume toda que flipas. Sí? Mi má. Fixo che crac. Unha persona non sabe hasta onde dá de sí hasta que vaya un bo fixo. Bueno, eso está ben. Veña, señores, supoño que queredes cociñar, que queredes ver as receitas, así que a ver que nos trae María de Vilatuxe en Lalín. Hola, eu son María de Vilatuxe. Hoxe veño aquí onde estes cociñeiros para que me fagan un flan de diferentes maneiras. Eu botolle unha docena de huevos, 1 litro de leite, e fago o azúcar no fondo da pota, pero gustaríame levar outras recetas para a miña casa, con frutos secos, con chocolate. Mando un saludo moi grande á miña familia, á miña netiña que hoxe cumple 9 anos e a todos os meus veciños. O meu amigo é pasteleiro, é pasteleiro, é pasteleiro. Aí está o público de Voltas co Prato que toda a tarde está con nós. Pero fixadevos no fondo que temos, porque mola un montón, voume apartar, mola un montón. Pouco se Porque fala, Eva e Adán comerían flan. Vos que pensades? Comerían flan Eva e Adán? Evidente. Vos que pensades? Comerían flan ou non? Sí, sí. Vale, non tiñan cuchara, digo, señor. Tocache o serpe, Son Tocache o eu. serpe. Sí. Bueno, que che pasa a ti? Que vas facer? Vexo moi guapo, estou bastante en forma. Ostras, sí que te pareces ti, No, claro que... Sí. É que somos nós, claramente. Ah, vale, non sabía que eran eles. A ver, pon a pose, Xulio, mira. Non sabía que eran. A ver, Cara oculta da luna, aterriza cañotas. eu son a serpe. A ver, ponte así, ponte co flan. Así. Que vas facer, Xulio? Un biscoflan. Biscoflan. Eso é o máis retro que hai no mundo do flan. Que vai ser un biscoito e flan, non? Claro que é. Un flan, vamos a utilizar este molde, vamos meter a base un caramelo, o flan e por riba o biscoito. Entón, despois, cando desmoldemos, o ideal é que quede biscoito, flan e caramelo. Veremos. Vai ser a perfección. No. Vai ser un biscoflan. Pois Xulio Mato non vai perfección trae non vai facer a perfección, pero vai facer un biscoflan e a ver que é o que fai. Lucía. Pois eu vou facer un flan novidoso e diferente. Vou facer un flan de millo. Espera, estás tan... millo. No, estás tan acatarrada que dixetes billo. De millo. Con millo doce. Cos Sí, quicos, un flan de elote, chamanlle en México. Ah, con millo doce, non quicos salgados. No, os Vale, quicos vale, salgados imos a empregar despois e Vale. imos a caramelar e facer con froitos secos e quicos salgados, así imos los garrapiñar un pouquiño caramelados e imos a picar para acabar para emplatar. E iso estará bo. Confío que sí.
creo que vai estar bo. Isto tenémoslo que comprobar. Viscoflan, flan de millo, non sabemos que é o que vai sair daqui, señoras e señores. Así que tedes que quedar no voltas co prato, cociñamos sobremesas no programa, marchamos con Lucía Vázquez. Veña, vamos alá. Toma! Mira, imos comezar... Hoxe fun a almorzar a unha cafetería e unha señora así, cando marchaba, díxome, déixate de bailar e ponte a cociñar. Pensei que che dixo ponte a traballar. No, tamén. Díxome, déixate de bailar e ponte a cociñar. Eu, bueno, señora, perdón. Hai cousas, señora, que non poden ser. Exactamente. Bueno, tes dous tipos de millo, porque tes millo doce e tes millo salgado deste dos Mira, quicos, non? Dos de comer vendo o fútbol. Teño dos tipos de millo, millo Como a doce. peli. Isto vai ser a base do sabor do noso flan. Vale, a millo. O millo doce. Un flan de millo. Que sepas que é tradicionalísimo en México. E sabemos que hai moita xente de México na emigración que tamén mira por este programa. E hai xente que come carne. Pero eu estou che dicindo Pero non por coñece qué. ningún, en mexicano coñecerás. Bueno, sí, tens razón. Un saúdo a toda a Galicia exterior ou a xente que nos ve desde fora, que desde México hai moitísima. Por eso. Hai unha señora un día que nos dixo que mandounos a captura de pantalla de que pagaba a televisión por cable por ver a televisión de Galicia. Non me digas. En serio, por vernos a nós. Sí. Así que, cosas interesantes. Como vas a empezar este flan de millo? Polo principio, o caramelo. O caramelo. Como se empeza sempre o flan? Imos facer dous caramelos. Porque vamos facer un caramelo para acaramelar estes millos de toda a vida, estes quicos, estes froitos secos, e imos facer outro caramelo que é para o flan. Entón, vale. para o caramelo de acaramelar, As noces, solo empregamos azúcar. Vale, estamos vendo aí os ingredientes, se necesitades anotar, tédelo aí, para o caramelo. E lume. 100 gramos, se alguén ten presbicia como Xulio, leo eu. 100 gramos de azúcar, 40 gramos de auga, 100 gramos de zume de limón e 30 gramos de azúcar para botar aí ao final. Así que, entón, anotado. Para o caramelo líquido para o fran, imos botar. Para o fran. Ora Para xa o é fran, o nillo, o fran. O fran. Fran eres ti. Xa. Os 100 gramos de azúcar. Os de zume de limón. E agora, Dalle que iso marcha, e a metade desta auga, como 40 gramos. Ten o toquiño así de limón ule, sabes? Como... Claro, que fai o limón, fai que despois consiga que non cristalice. É porque... Espera, Eso química non son tan estudiada. Pero non queres Sei que sucede, pero... Pero non queres que cristalice porque queres que quede así... Queremos que quede suave para, claro, para que cando desmoldemos o fran, con un pouco de sorte, outra vez. goteará e quedará así. Pero estás dicindo aposta ou non? Fran, No. Steve. Volveche a dicir o fran. Outra vez? Sí. Bueno, pois agora é o que hai. Entón, vamos a esperar a que isto derreta. E isto tamén. Eu, de verdad, Que pasou? no, que hai que pechar o garito, vale? Agora que dixen? Xa está. No, non é só ti, ó. É toda a xente que hai aquí ao redor. Pero as queixa. Ninguna. Estou Mira, encantado. a clave desto, isto ahora pouco a pouco vai ir collendo cor de caramelo. Entón, nos podemos olha. deixalo máis loiro ou máis moreno en función de como nos guste. Vale. A ti como che gusta? Depende pa qué, pero vámonos deixar intermedio. Vale, nin aquí nin ala. Escala de Co grises. primeiro sol de primavera. Vale, perfecto. Así, Perfecto. moreno galleta. E co outro que? Co que hai na E tesola este esa? ten que derreter, parece que non quere, que pasa? É que esa... Sí, sí que vai, No, sí que vai, ten que ir. Sí, pero esa vitro, sabes que é estamos. que non lle gusta a Begoña. O sea, No, que non lle gusta a Begoña Begoña esta. sabe máis. Begoña sabe. Vale, vamos con Non pasa Xulio Mato, nada, venga. porque senón cando acabe aquí paso esta por aquí, vale? Vamos con Xulio Mato. Mis piernas son un flan. Mi panza es un Non sei, pero a mí flan. gustame. É moi Mi bien. nariz es un flan. ¿Qué? Es que el cuerpo Está moi la se me movida hace, madrileña. me hace, me Bueno, a ver, con el baile mira. del flan. O meu caramelo leva azúcar e un poquinho de auga. Nada máis. Acabou. Acabou.
Xa está. Moi ben. Pero sí que é certo que para que non cristalice é unha boa idea botar un toquiño de zume de limón. Pero non lle vou botar porque normalmente non me cristaliza, entón vamos deixar que se nos vaya facendo. Antes, vaste poñer a bater ovos, pero quero recordarlle á xente da casa, podes bater ovos, Vale, gracias. que nos chame o a voltas co prato 664-4834-19 é o noso teléfono, xa sabedes, como sempre, chamades, falades con nós, decidides Xulio Mato. Donde estabas, Xulio Mato? Viches a Xulio Mato na Pascua de Padrón? Moita xente nos Tes saluda. algunha foto indecente de Xulio Mato na Pascua de Padrón? Non creo, O noso son moi WhatsApp está decentes. aberto para todos e todas vós, por favor. Enviádenos fotografías con Xulio, así, na Pascua de Padrón. E nós poñerémolas no programa. E ademais repartimos cartiños, 50 euros dunha vez, 50 outra na voltas, co prato da televisión, Dos flans. porque 12 plans. 12 badaladas. Sí, está claro. Este paso va a ser 12 ibuprofenos, porque como Sí, tengo ti. la garganta... Pero doche a falar. No, ráscame, ese... Bueno, mira... Estás poñendo, mira, do color do teu pelo. Claro, ha estado do color do meu pelo, pero vamos a chegar un pouco máis ao teu. E o pouco que hai. Vale? Bueno, mira, mentre se nos fai o caramelo, non se lle pode meter, xa dixemos máis dunha vez, nada de andar remexendo, vale? Simplemente movémoslo así. Pensei que ibas facer para No, enseñar. no, se o fago, estropeo. Vale, vale. Vale, mira, 3 ovos, media cunca de azúcar, 4 onzas de mascarpone, piña. Pero dámoslle un bote de mascarpone. 4 onzas. Vamos a facer o flan, vale? Vai ser un flan, como podes ver, un flan de queixo. Correcto. Vale. Podo chamar a convidada para que o Pode veña? ser, sí. Pues veña, vamos a recibir con un aplauso a María de Vilatuxe en la Liga. Un aplauso para ela. Hola, María. Hola. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Benvida. Arrímate aquí adiante, por Gracias. favor. ¿Cómo estás? Moi ben. Ben? Sí, Veste además- vermello, presenza total, Gracias. Moi ben, gústame. Gracias. Benvida, ti pedías flan, non? Querías Sí. un flan, algo así, bueno, algo doce, unha sobremesa, a estas horas entra ben. Xulio Mato, pois, vai facer un bisco flan. Un bisco Que flan? Como podes entender, é mitad biscoito, mitad flan. Que ideal para o cumpleaños da tua neta, María. É certo? Claro que sí. Espera. Antes de que... Perdón, Xulia. Ah, claro, como se chama? Claro, como se chama a tua neta? Aine. Aine. Pois, parabéns, Aine. mándalle un bico e eu tamén lle teño que mandar... Ah, é verdad, que temos outra persoa de cumple Claro, tamén. a Noé teño A que mandar parienta. un... teño que mandar a Noé tamén un bico que está hoxe de aniversario e se non vai me... Pô, eres un Vamos, romántico... Un romántico total. Insoportable. Subín hoxe unha foto ao Instagram dela na súa primeira comunión. Está todo moi ben, pero se me pasa o caramelo. Vale. Vale. Contalle, veña, contalle. Non sei se se ve na casa, ves? Oh, mira que, Saltemos. ahora que líquido está, Se deixamos que se faga máis, hai xente que lle gusta máis oscuro, pero pode amargar. Entón, así desa maneira xa nos aseguramos que non amarga. Vale, entón xa temos aí. Pero o teu sí que vai E cristalizar, agora non? que facemos... Xuli? No, xa verás como non. Entón, agora que facemos é estirámoslo un poquinho para que nos cubra o que é a parte de arriba do flan. Claro. E agora que temos que facer é deixalo aí que arrefríe. Que temos apure, un baño de María. Apure. Se temos apure, dixe apure. Dixe apure. Por que nos está pasando? Non sei, pero estades os dous. Eu viaxe a lúa que nos queda Os todos. catarros, é verdade, Se tes apuro, un baño de María frío. Se non, pues vámoslo deixar aí. Que temos apuro, pero non me acordo de preparalo. Entón, vámonos. Mira, con esto vamos a facer Arrímate, o flan de queixo. Mira, aquí teño queixo mascarpone, podemos utilizar un queixo crema se queremos tamén, vale? Azúcar e 3 ovos. Vamos, como non lle botei moito azúcar, pues vamos a meter un pouco de leite condensado. Un pouco. Vale, un pouquiño de leite condensado. Despois temos aquí un pouquiño de esencia de vainilla. E despois teño aquí o equivalente a media taza de leite e un cuarto de taza de nata. Vale, que vai ir cando teñamos xa todo mesturado. Perdón, Xulio, todo isto vai aí. Xulio está medindo en cuncas, é que Sí. aí debaixo tedes todo escrito en cuncas, pois é medida de cuncas. Que é como se tanta. mide nas casas. Claro. Medida de cunca ou de vaso de yogur, Valerio. Porque tamén, sí. No, bueno, No. sería media cunca e un vaso de yogur. Por eso, media cunca en vaso, vale. Claro, media cunca sería un vaso. Vale. Pois Vale. entón, se facedes en vasos de yogur, o dobre. do Que outro día me podemos dixeron ir. que é verdad que hai moita xente que non ten báscula na casa. Correcto. Vale 10 euros, pero hai xente que nos quere gastar. Claro. Pero 10 euros é ideal ter unha báscula, sobre todo para sobremesas que ten que ser máis exacta. Neste caso non, porque é un bisco flan. Isto Que lle non fai pasa ao falta. bisco flan? Pois que non fai falta que sea tan exacto. Vale, vale. Vai quedar o flan, espero que o meu callado, e o biscoito subirá máis ou menos, pero me refiero, non é algo para o cumpleanos da tua neta, por exemplo. María, Vale, empezamos que che con parece esto. a idea de Xulio Mato, este bisco flan? Moi boa. Moi boa. Sí, Farías ya a tua neta? sí, claro que sí. Bueno, pois, Claro que a ver se lle pode facer tamén o de Lucía. Vámonos ver. Teño que felicitar a que non a felicito. Outra vez, todo Claro. teu. Felicidades, Aine.
Pero ahora ando de pico. 9 anos, No, 4 anos. Ah, entendemos che 9, no vídeo, Deu un catarro. Bueno, o mellor dixe 9, como estaba Non nervioso. sei, pois 4 anos. Veña, vamos con Lucía, moitos parabéns, Lucía, contalle que é o que vas facer ti. Hola, María. Vou facerche un flan de millo 12. O sea, vai ser un 12, non é un salgado. Entón, mira, teño por aquí este caramelo que xa temos listo. E xa, non vou perder máis tempo, xa vou no molde, que non é tan bonito como o de Xulio, pero bueno. Molde é. Botamos o caramelo líquido O teu caramelo sí que non cristaliza. e repartímolo. Home, espero que non. Botoulle Non limón. cristalizou, botelle un poquinho de limón. Untámoslo ben sen queimarnos. E aquí teño este, que este sí que ten que cristalizar. Guau, ese, Aquí acaramelei Que chulo, uns poucos quicos de toda a vida, deses quicos que veñen en sobres, e noces. E como me esquecín de coller un papel de forno, que era o ideal para isto, Teño vamos eu. a enfriar neste Teño prato. eu. Trae. Non teño. Tiña, pero... Isto, Xa é non? tarde, No, ese non é. Xulio. Xa é tarde. Tiña, pero non podo marchar, que me... Aquí o deixamos. Isto, supoño que daqui a final do programa, estará duro como unha pedra. É para decorar. Entón, despois, ímolo chas cun coitelo, poderíamos pasalo tamén por un triturador se quixéramos facer po con sabor así. É un sabor curioso porque é un pouquiño salgado do millo e o doce do caramelo. Deixámoslo por aí que refríe. María, cal che pinte mellor? Home. Hai que probalo. Hai que probar. Claro. Pois... Para saber iso hai que probalo. Bueno, pois vas a ter que sentáralo. Vale. Parece ben? Vale. Veña, un aplauso para María de Vilatuxi en la link que está con nós na Volta Escobrado a Televisión de Galicia. Señoras e señores, hoxe cociñamos flan, un clasicazo da nosa repostería que leva uns anos algo esquecido entre torta de queixo e a brownie, xa sabedes. Pero lembrade, todo volve, igual que volveu a torta de piña ou o cóctel de gambas. Polo visto, o flan xa se facía no tempo dos romanos, pero a versión que hoxe coñecemos é moito máis recente. O bonito desta larpeirada é que precisa de moi poucos ingredientes para facernos felices. Leite, ovo e azucre son dabondo para elaborar este manxar. Xa despois podemos darlle as voltas que máis nos presten. Hai quen lle incorpora doce de leite ou café. E tamén son moi celebrados os que levan queixo, yogur ou froita. Como curiosidade, direivos que se queredes probar un flan no Perú, tedes que preguntar polo leite asado. E se estades en Venezuela, o quesillo. É o máis parecido. E alá por México chamanlle flan napolitano, que na miña opinión é un nome bastante bonito. Contádenos cales son os vosos favoritos, como sempre, en @voltascoprato, onde nos tedes que seguir. E ademais aí están os gañadores ou gañadoras do sorteo desta semana. Imos con Lucía. Oh! Vai de los quicos dentro de un... Imos facer o flan, máis importante. Leite evaporada, están aí as cantidades. Leite evaporada? Sí. Se non hai leite evaporada, válenos nata, 360 gramos de leite evaporado. Non deixemos de facer o flan porque non haxa leite O fran evaporada. outra vez. Leite condensada. Leva tres. Unha lata de leite condensado. Sí, unha lata de leite condensado. Para dentro. Mira, leva tres frans. Un pouquiño, unha boa cullerada de queixo crema, 100 gramos, 110, máis Vale. 110, claváchelo, pono aí. 110 gramos de queixo crema. Aí vai. Unha culler de vainilla. Unha culler de vainilla, Outra de canela. outra de canela, E media de noz moscada. media de noz moscada e media de jengibre. jengibre. Díxime antes, 4 ovos, Eso xa non sabía. Acertáis. Aí vai, 2, 3 ovos, 4 ovos. A ver, complicado non é, mételo todo aí fora, xa está. Piches, que é facilísimo. E agora, O importante, o millo 12. o millo 12. Pregunta de concurso, señoras e señores, xente que está na casa, atención. De que é o millo, aí va. De que é o millo? De que é o flan que está facendo Lucía? De millo. De que é o flan? De millo. 664-4834-9, aí estades vendo todos os ingredientes baténdose, facendo unha amalgama, unha masa uniforme que será a clave do éxito para Lucía. E agora ímolo colar. Despois,
Sí. Para quitarlle as peles. Porque o millo, para as peles do millo. Entón, queremos o sabor, pero non queremos as peles. Vale, pois veña, marcho con Xuli mentres acabas de bater, coas e demais. O meu amigo é pasteleiro, é pasteleiro, é pasteleiro. Grandes éxitos da Voltas co Prato. Estamos escoitando a canción máis reproducida da historia deste programa. Sí, Todo no todos os días. Spotify. Todo no Spotify do Voltas co Prato. Bueno. As cancións do Voltas co Prato. Caramelo, vale? Cristalizado. No, hombre, no, frío. Está frío. Está frío, ves? Xa temos. Mira que pouquiño tempo xa poderíamos botar eso aí. Queda Vamos a bonito, esperar un poquinho máis. Queda así brillante. Home, ideal é que quede bonito que me llegue unha volta. A ver o que sabe, vale? Mira, dúas claras a punto de neve. Vale. Vale, con azúcar. Levantamos simplemente que blanqueen un poquinho as dúas xemas. Son dous ovos separados, vale? Vale. Entón, agora vamos a botar aquí un poquinho de auga. Claro, estamos facendo un bisco flan, esta é Claro. a parte do biscoito. A parte biscoitil. Claro, ese é o flan. Flan está aí. Flan, Caramelo, flan, parte do biscoito. eso é. Unha parte, outra parte. Moi ben, moi ben. Hasta ahora está entendendo todo. Que pensabas? Pois que non entendías. Onte non tivemos programa, eu estive estudiando, pois. Xa. Mira, vamos a botar 2 culleres de... Porque vamos a facer un biscoito de chocolate, vale? Para poñer por riba. Vale. Entón, 2 culleres de cacao. Vamos a empezar xa con isto, porque senón vamos a poñer perdidos demasiado de cacao. Eu prefería que non. Prefería non claro manchar. que non. Non están a decir por aí que non sube, non ten que subir, xa subeu aquí. Xa temos aquí subido. Ah, están che dicindo, as señoras do público están che dicindo, Eso eso xa non non sube. Sí que sube, xa verás. Xa verás como sube. Teñan fe, teñan fe. Hai moita xente amiga no público, pero están cuestionando a autoridade do noso cociñeiro, Porque, mira, flan sabe todo o mundo, e bizco flan case todo o mundo tamén. Sí, claro. E de biscoitos... Pero Hai xente que fai biscoitos todas as semanas, na casa. Bueno, mira, e o agora que aquí... está claro é que eso non sube, Xulio. E agora que sí que sube. E agora que vamos a facer é... Donde temos las claras, vamos a botar aquí un pouquiño. Vale? E vamos a ir mesturando. E despois, unha vez que empecemos, que teñamos isto xa como unha cremiña, Sí. xa botamos todo aí. Pois dalle caña que tes 2 minutos para ir ao forno. Que me estás contando? Sí. Pues dámosle así rápido. Mira, ahora valentamos todo aquí. E ainda me sobra 1,5, galleto. Sí, xa te vexo, xa. E che poño un café. Veixo que va sobradísimo. Non sabía que nos quedaba tan pouco tempo. Home, claro. Entón, agora o que facemos é... Faime un favor, vai botando isto aquí. Eso aí, que no, aquí non. Por aquí. Aquí, non. Por aquí. Aquí, non. Pero estás mo dicindo a min. No, bota aí, bota aí. Ah, que bote eu. Perdón. Por todo ou por donde? Por aquí non. Aí, Xa, así, xa. así. Non, xa se reparte el. Bueno. Moi ben, moi ben. Un aplauso para Cañotas. Vale, e agora que facemos é con cuidado. Mira, xa temos aquí, ves, a base do biscoito. E agora, con moito cuidado... E o biscoito vai por riba. Claro. E o Se biscoito vimos non vai aquí- facer... Non vai facer nada raro, non, o biscoito. Como non vai facer nada, non vai medrar aí. Botámoslle como media cunca de fariña e xa o temos. Non hai posibilidade de que o biscoito... Se bote por fora. Non, vai sin ir nada pola porque densidade, isto é un non? tema de densidade. Vale, por eso, Vale, por eso pregunto. tan pronto empece a subir o biscoito, vai, ainda que agora nos afunda un pouco. Claro, iso é o que digo eu. No. Bueno, xa o temos, vale? Entón, agora, con cuidado, vamos a ir botando así alrededor. Ai, Dios mío, mira como aguanta, como flota. Claro. Que chulo o bisco flan. Claro, é importante que estén as claras moi ben montadiñas, Guau. Se queda moi rico, porque vai quedar Bueno. o biscoito subido e o flan calladiño de baixo. Que me estás contando? Vaya Xulio matada máis guapa, Isto non inventei eu, Isto seguramente aquí, Isto é unha Xulio matada en aquí toda no regra. público, sábeno facer moito mellor que a min, a que sí? Home, se che dixo, señora, que non Ahora temos subía. o forno precalentado a 150 grados, vale? Forno precantado a 150 grados, polo tanto, chegou o momento do forno. Vamos. Vamos, 150 grados. Que a directora é sofreniza. Bueno, o baño María, pero non me dá tempo de poñelo, vale? O baño de 150 María. grados. Canto ten? Entre 50 minutos e unha hora. Tens algo máis que facer? Limpar un pouco aquí, que mira como me puxeche eso botando flan. Pois vou con Lucía. Queremos flan. Queremos flan. Aí está, as palmas. Chop, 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 chop. Más lo queremos flan. Aí te levamos. Ti tamén tes
temos que ir ao forno, Tens que ir ao forno. Minuto e medio, Pero directora. sale todo listo. Minuto e medio. Mira, colámolo. Temos aquí todas Sí. as peles. E aquí todo o sabor. Vale. E ahora vamos ao Tachán, forno. Vamos Vai ir ao ao baño forno. María, pero xa puxen a bandexa con auga no forno. O sea, ti mira. xa fixeches o traballo, fixeches ben. Vale, entón, Aí a bandexiña con auga. cuestión de tempos, de temperatura. 170, 1 hora e cuarto. Ainda lle leva, E valle. 170, 1 hora e cuarto. Vamos repartir cartiños. Estou xa contigo aquí. Imos a Ponte Caldelas. Teresa, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Ben, A ver, canto de larpeira és ti? moito. Moi larpeira, Moi larpeira, non? Pois aquí temos dúas larpeiradas das boas. Non sei se hai algunha que a ti che chiste máis que a outra. As dúas teñen unha pichazo. A mi xa muller, pero ao mellor hai algunha que diste, ai, mira, esta inspírame máis confianza. Disco flan, Non, porque as de millo, dúas inspira confianza. As dúas inspiran confianza, bueno. Terías que probalas, claro, evidentemente. Claro. Veña, por 50 euriños, dime de que é o flan de Lucía. De millo. Por de millo, un aplauso para ela, que leva 50 euros, moi ben, de millo. Ela, Gracias. Teresa, ela dixo millo, pero a palabra é millo, moi ben, moi ben. Teresa, un bico moi grande, gracias por chamar, vale, parabéns. Gracias, boa tarde. Veña, ata loguiño. Chao, chao, 50 euros que van para Ponte Caldelas. Que? Quedas así, marcho con... No, sí. E agora teño que esperar Pois veña, por pouco público da Volta Escopetato. Vamos para lá, con María. A ver, para María, vou eu. Trae moitísimo xente hoxe aquí, Wow. Son de Ourense? É louco, que Non me digas, só. No. Son de Ourense? No, ti non, pero hai xente de Ourense. Hai xente de Ourense aquí, Joder, que boa xente de Ourense, Non sabes ti ben. Outra cousa non, pero festas? Festas? Sí. Ganamos. Festas teñen Ganamos. a punta pala, e entroido tamén. E magosto, son moi bons magostos. Sí, é verdad. E nós somos moi bons cociñando neste programa, pero aquí a nosa convidada ten que escoller entre dúas receitas que son parecidas, pero son distintas. Non sei como as vestí. Aquele é moi original, pero este ten moi boa pinta tamén. Non se sabe, hai que probar. É que, claro, Sin probar non se sabe. ás veces nos detalles está Claro, a historia, non? claro. En este caso, a historia de Lucía é meterlle millo. Entón, claro, Pode estar, é un detalle bastante curioso. Quérelo ir ver? Sí. Por veña. Vamos con Lucía. Vamos para lá, damos un aplauso que ven de Vilotuxe. En la línea. Por aí, por aí. Junto a Lucía. Vamos ao forno. Ábrelle, por favor, o forno. Directamente. Ábrete o forno. Ábrelle aí. Vamos alá. Vamos alá. A ver que é o que sai daqui. A ver que sai. Aí Quero un está. tachán, por favor, Jaime, dame un tachán, cando saque Pimba. isto. A ver se non mollamos. Guau! Aí vai. Vaya tachán. Guau! Flan de millo, A ver. Ahora, Flan de millo. este é un punto clave, que é darlle a volta. Sí, eso que me dá a mí. Este flan é apto para celíacos, ademais. Bueno, casi todos os flans son aptos Ostras, para moi celíacos, interesante, porque que- non farina. Eu non. Nada. Eu é disco flan. Pero é que despois hai moita xente que nos pregunta se facemos receitas... Ai, música de tensión. Espera. Señoras e señores, Ah, estás pillando nerviosa. 3, 2, 1, volteamos o flan. Baixaría, por se acaso, mira que truxen. O meu truco de sempre. A ver, non podo estar mirando a cámara todo o tempo, por favor, Lucía. Ai, Sí que despois podes, aguanta un pouco. Dalle lume, non se fía. Lucía está nerviosa. Todo México mirando para ela. A se te queimas ahora, Ten cuidado que te queimas, Lucía. Non, vamos a ver, vamos a probar. Truco para darlle a volta. Ai, mi má. Queimar o cu. Moi ben, moi ben. Bueno, vale, ben. Está perfecto. Moi ben, E saliu. No, non parece de millo. Non parece de millo, pero non, saberás, no, vais a parece ver de a ovo, millo verdad? moitísimo, Sí, vais a verdad ver que a sí. millo. Parece de ovo. Me haga boa Vamos a dar un opción, bo corte. Aí. Vamos a dar un bo corte. Claro, dime a directora, parece de ovo porque leva 4 ovos, claro, sí. Vale. Por eso é a directora. É verdade. A ver, Que como lista, se ve aí? Buah, Que lista. se escapa unha. Non se escapa unha. Non se lle escapa unha, Buah, Por eso é a directora. claro.
Gracias a Dios, porque... Ai, Dios mío. Tamén se chega a ser cañotas, imagínate. Por eso digo, no quería decirlo, Estamos Xulio, perdidos. gracias. Si acaba que... Eu te diré a botar o flan. Un poquinho de nata. Hola. Deume tempo a montar a nata, Oh, qué rico. E agora vas a partir... Mira, Ah, o sea, as noces de antes. claro. Moi ben, pois vamos a dar un aplauso a Lucía Vázquez mentras prepara iso e imos con Xulio Mato. Ábrelle tamén aí o forno, Xulio Mato. Vamos a sacar o... Dámelle fri... Outro tachán, por favor. Eu só quero que non se desfaga. Aí está. Está ben, eh? Só quero que non se desfaga. Mira, que hasta me cae unha poquinha Vamos farina alá. ahora. Temos Bueno, 3 minutos para rematar o programa, Xulio. Pero, Música de tensión na volta a Pero escobar. agora eu estou cronometrado. Sí. Xulio Mato enfróntase ante toda a historia e a tradición da xente de Galicia que nos está vendo. Hai xente no público que lle dixo. Non vai subir. Non vai subir. O que me preocupa agora é que Espera. baixe. Señoras e señores, antes de nada, que receita de flan fai hoxe Xulio? Pisco flan. 664-4834, un nombre, atención, Xulio Mato. ¡Bueno! Mira, que guai, eh? Bisco flan maravilloso. Bueno, e agora vamos a servir. E mentras corta Xulio Mato, dámoslle tamén un aplauso que merece, un grande aplauso para Xulio Mato del Río. Imos probar. María, veña, vamos para lá. Por aquí, por favor. Pregunta de concurso para a xente que está na casa. Que receita de flan fai hoxe Xulio Mato? Pisco flan. Bisco flan, 664-483419. Vaille dando, María, cando queiras, porque temos que ir rematando o programa. Veñen os compañeros da Hora Galega, pero mañán estamos aquí. Que pasa? Que... Tiñas medo de algo? 10 minutillos máis de Vale, forno. non pasa nada. Vamos a repartir cartiños, veña, por 50 euros. Imos á Coruña. José, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como Buenas estás? tardes. Pues bien, ben. Veña, pues vamos alá. Por 50 Mirando o programa. Por 50 euros, dime, que receita de flan fai hoxe Don Xulio? Bisco flan. Vai ben, un aplauso para José da Coruña que leva 50 euros. Un bico grande, José, gracias por chamar. Gracias. Hasta loguinho, chao, chao. Chao, chao. Uy, o de Xulio Mato está empezando a partir. No, aparte, esa inclinación. Vamos alá. María de Vilatuxi, Lelín, despois de probar as dúas receitas, ten diante de sí un momento cumio da súa vida. María, que engaño a voltas co prato o día de hoxe? Está difícil. Pero gustame este. Pero Sí. Bisco flan de Don Xulio Mato. Ahí está. Señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, coa Hora Galega. Vémonos mañán con máis recetas, como sempre. No voltas co prato da Televisión de Galicia. Chao, chao. Un bico grande. Cóidense. O meu amigo é